aplicacións estándar para traballo de series, para o que dís ti, ti que sempre comen, están nos 3 minutos. Hai xente que recupera antes, hai xente sobre todo. Claro, e sí, depende de como recupere, é o mesmo recuperar na zona 1 que recuperar na zona 4. Evidentemente, tú, sí, todos máis ou menos sabes o que é o umbral, non? Que é tan, tan famoso. O segundo umbral está aquí. Bien. Se ti vas de aquí para arriba, non vas a estar recuperando, non? Vas a ter que ir de aí para baixo. Eso é algo tamén que corredores élites o 23 tamén traballan, esa recuperación aí nesa zona, porque é onde vou ir subindo un puerto. Entón, tan a cambio de ritmo, si, sí, teño que ir a cambio de ritmo, que teño que aguantar despois na roda. Non como todos vistes o vídeo de Pitcock con Everpool, e pedi a roda e dixo, no, no, vale, pois pues hasta logo, porque xa sei que estás aquí e que non hai máis. Bueno, bueno, pues, hai outros que no, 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 e mira o do Movistar, a Sosa, eh? E no, no, non vou, non vou, e al final podemos, o todo xa non atapa. Ou aquí a guiar, que está ahora de director no Froy, que andará a matar o campeón de España así. Bueno, no, no. Entra na estrategia, e todos fixamos a unha vez na Europa, entran, yo, leo tres semanas siguientes de nada, cuatro de enviar a semana pasada, que este tipo, fatal, que fatal, flash, primera subida, pau que se mete por aí a revista. A parte psicológica é unha das máis emocionantes. Non sei se viste desa unha entrevista que fixo que fixeron a Juan Penópez do Giro, cando estuvo de, cando estuvo de líder, que iban, non sei, era o Barquillo. Iban, atacaron en un dos portos de Italia, cando llevaba a María Rosa, e preguntaron que falara, porque falou por a radio. Realmente non falou. E non estaba apretando o botón, en realidad, e o que lle preguntou, aparte preguntou yo que con inglés, e dixo, podo atacar? Claro, mentalmente estaba lle dicindo de diante, en plan, vou sobrar ou vou te reventar, e non iba así, iba sobrar, o sea, iba do gancho, pero funcionou, e psicológicamente o tipo que iba diante escoitou uno, dixo, guau, vai me reventar, fico, e xa se veu mentalmente abaixo, e ganou a etapa, e mantuvo o maior rosa, cando seguramente, se non hubiera detenado, hubiera perdido o maior rosa nesa etapa. Sí, porque... E iso funciona nas grupetas, e funciona en cada salida que... A parte psicológica é apasionante. O de Pampe ese día foi brillante. Outro día, claro, non iba a volver a salir porque non é... É algo que evidentemente nós non utilizamos en todas as salidas. É dicir, os xogos da xadrez non se utilizan na ruta da Camella, por decirlo a unha forma. Para que sí, pero principalmente creo que a maioría nos saímos tamén para divertirnos un pouco. E, home, poder utilizar como ganchillo para comidilla despois da ruta ou estas cousas, non? Pero o nivel que se chega psicológico nas carreiras profesionais é brutal. O sea, brutal de xogar ca mente e de conocer ao rival. Incluso os psicólogos deportivos entran en temas de o seu punto débil é este, atacalle por aquí. Chegan a ese punto, non? É fantástico. Bueno, esta é máis personal, pero vai un pouco no, na mesma tónica. Fai, non sei os anos que, corríamos eu máis David, de Padrón, aí en Vigo, unha carreira moi chula que acabou xusto debaixo do Sirena, ali en Vigo. Bueno, hubo unha caída, hubo que parar, ao retomar, dixenlle, hai que intentar, hai que arrancar. Lancei unha ranzofes e con Pereira, un portugués, e colleron un pisado e íbanse. Entón, claro, o teu traballo por atrás é que non se vai a nadie. Entón, máster, conocémonos todos. Tú, máis ou menos, sabes como vai cada un. Entón, arrancaban, ibas a la roda, ese día levaba gas, sales a roda, sale outro, ven outro máis, pues sales ya todos, en canto miran para atrás, te ven aí, levantan o pé. Moitos lembrades tamén a imaxe de Indurain saindo para defender a Holanda, cando foi de Holanda campeón do mundo, por exemplo. Esa imaxe que salía en poñer en plan, vaite, pero vira a tua roda e te virás. O día que igual vez estaba aí castigados en tele. Pois, bueno, un destes dos últimos que arrancou ese día, eu conocía a un tío Diesel que anda moitísimo. Sabía que non iba a parar. Entón, hostia, costou moito chegar a súa roda, pero eu sabía que caía de mi vida e non iba a parar. Entón, un pequeno arreón máis, me puxen de la vela e sonríe así. E dixo tipo, hostia, vou parado, non? Traía o pelotón en fila de un cabrón. Pero, cabrón, simplemente
simplemente por ver que estabas vacilando. Non lle gustou, pero... Agora, seguimos co o noso... Vale, como escoller os estímulos? Volvemos outra vez ao tema da mecánica. Non se ve moi ben. Aqueles son os enxeñeiros que están no muro, e aquí temos os mecánicos dentro do garaxe. Bien, a mí gustame verlo o adestramento, como que cando eu salgo a entrenar, coño a miña máquina e me poño a dar voltas. Entón, aquela xente da vista vendo o que eu fago, e cando me topache no garaxe, este de aquí, melloran as partes que hai que mellorar, arreglan o que eu rompín, entón, cando salgo a adestrar, podo coller rodar tranquilo e na recta de meta fago dúas arrancadas para poder a ver que tal tracciona o coche. Cando metamos o coche no garaxe vai haber que cambiar os neumáticos en cheiro de pos. Podo probar o paso por curva, entonces, rodo tranquilo, pero nas dúas curvas máis complicadas que tempo aí apreto, entonces, cando chego ao garaxe miramos se temos que meter máis carga aos alerons, tocar a suspensión, etc. Podo rodar a ritmo de carreira. Se rodo a ritmo de carreira unhas cuantas voltas, vai haber que volver a regular cosas, vamos a gastar un montón de gasolina, vai haber traballo. Se salgo a ritmo de carreira, facendo arrancadas, me subo con os pianos, me paso logo outro piloto que está entrenando e vou a por ele. Cando cheguemos ali, esa xente non sabe por onde empezar. O adestramento é un pouco igual. É dicir, se todos os días salimos a tope, aparte, un detalle, un chascarrillo. Estas fotos son do organismo de Alejandro Mar. Vale. Eu probablemente ali teño un jubilado apoiado nunha valla, e deste lado teño unha funda cheia de merda con pitillos, e é que xa hai que pedirlo a Alemania, macho. E tarda unha semana. Entonces, ter claro un pouquiño eso, sobre todo a xente que dedicamos máis horas, ou todos os días, ou que temos máis tempo para adestrar, que si salimos a tope da grupeta, sempre a pau, temos que dedicar máis tempo ao descanso. Máis tempo ao descanso, e máis vai haber partes que van a quedar sin reparar, que é o que me gusta a mí, utilizar o símil de baixar a persiana do taller e deixar a esa xente traballar. Se nos poñemos no taller donde levemos sempre o coche, e nos imaginamos ao mecánico ali, é o patrón de trás, lá o que está facendo, ese tío non traballa tranquilo. Pois nos igual, é dicir, é moi importante pois, a vida social, a vida familiar, o descanso. Un deportista que chega a casa, pois non repete moito tarde cando ten os fillos. Chego a casa e, hostia, que hai que comer, que non durmo de noite, que tal. Tens que baixar a intensidade, porque non chegan as pezas que veñen no demanda. Gústame velo así, a hora de, como poño aí, de escoller o seu camino. Claro, ao final non todos temos que poner na Fórmula 1 tampouco, non? Ao final... Eso foi por onde empezamos a charla, non? Que cada un... Cada un temos o objetivo, ao final, cada un quere ter un punto. A todos nos gustaría dar a hortia, pero sendo realistas, igual a mí me interesa me, pois, facer as dúas voltas dunha transgalaica, facendo a primeira co corte e a segunda máis enlazado. E igual outra persona non llevaré eso, non? Quere ganar a transgalaica. Son cosas moi diferentes e hai que facer uns sacrificios máis grandes ou máis pequenos en función do que queiramos tamén, non? E ser realistas, sobre todo, supoño, non? Porque, claro, eu digo, non quero renunciar a miña vida familiar. E se non quero renunciar a miña vida familiar, e non quero renunciar ás miñas aficións, e non quero renunciar ao traballo, e non quero renunciar ao descanso, ao final, digo que renunciar ao adestramento. E sei que se renuncio ao adestramento, ao final, non se renunciará un pouco ao adestramento, non? E a pulir esas cousas, non? O típico, que pode ser que andemos moito, que facamos unha ruta cos colegas de 150 km, tirando da corpeta, estupendamente, que vayamos sempre tirando diante, que cheguemos ben, e algún chegue reventado por atrás, pero, como che piño unha subida, igual non tens narices a seguir o que viña atrás. Entón, esas cousas de pulir e limar eses defectiños que falabas antes, non? Os labios que decías, ao final, eso é que nos quita tempo.
e sobre todo saber identificar donde nos quedamos e que temos que facer para non quedarnos aí, ¿no? Quizás un poquinho así. Sí, saber un poquinho o diagnóstico, se te refieres a eso, é importante, tamén é importante o que vos quixen explicar dos distintos motores, as distintas vías metabólicas, as distintas capacidades. É moi frecuente que chegue un deportista e che diga, sobre todo nas provas de carretera, coño, que a mí, cando chego ao último quilómetro é onde me soltan sempre, tío. Cando chegamos ao sprint, eu teño que traballar ao sprint. Se recordabas que falamos dos profesionais ao sub-23, e tens que explicar, non? Que tú efectuas forza de abondo, tú, o que pasa é que xa te xa difundido. Tens que aprender a ver. E, pois, respecto a todos os estímulos, non é só andar máis ou non andar máis. Vos comentaba antes do tema da escola, dos rapaces. Hai un déficit moi grande desde escolas, máis de maiores, tamén un pouco na variabilidade dos estímulos. Porque se salimos, xa facemos o mismo. Non tocamos eses tres paus. Entón, eso nos leva a ter déficit de rendimento. A segunda parte do proxecto, temos unha ruta para salir pola semana e cando estamos nesa ruta e somos uns cracks, e de feito, cando a corpeta sale por esa ruta, lo reviento todo, ¿sale? Pero como me saquen desa ruta, o meu corpo está acostumbrado a kilómetro 10 subida, ya neo, baixo, volvo a subir no kilómetro 20, teño subida de 7 kilómetros, o meu corpo está perfectamente igual e rinde estupendamente. Ahora, como me saques dese trazado, é probable, ¿no?, que non funcione. Pero si estou fuertísimo, que reventaba todos aquí, non. En realidad, son un tipo de cosas. Aí é un exemplo do que me refiro, que a variabilidade dos estímulos. De tocar un pouquinho de todos os pavos. Este tío seguro que conoceres máis de un, en track, graduado en Ciencias do Deporte, ten un máster en nutrición. Atribúe a toda esta explosión de novos talentos tan precoces que hai a eso que puxen aí, a non cometer erros. É o máis importante. Desde a edade máis temprana, pero para todos. Máis importante, non vas a sacar tanto rendimento por facer este tipo de entrenamento, por comprar o potenciómetro, porque agora vou entrenar así e tal. Sí, ao mellor podes rascar un pouquinho, pero realmente o importante, a ganancia, é onde hai que poñer o foco, é nos facer burradas, nos erros que podemos evitar. Como podemos evitar? Pois o que estamos vendo, cando vos decía de salir co coche á pista, facer todos os días o mismo, é sempre a tope, xeneramos máis fatiga do que vamos a adaptarnos ao adestramento. O motor barreiro, o das grasas, que menos anda. Cousas importantes a ter en conta. Depende do volumen. Por eso os profesionais teñen esa ventaxa sobre os 23. Levan máis tempo, pois entrenando 20-24 horas semanais dá para facer volumen. As adaptacións duran, é dicir, unha vez que tens esa base feita, ese traballinho aí, eso é o máis agradecido, é a parte máis agradecida do adestramento. As adaptacións son perdurables. Importantísimo o principio de especificidade que nombrábamos ao principio. Vos dixen que vamos traer alguna correlación. Unha cosa, falamos moito de que depende do volumen, que claro, un probo que pode facer 20 horas semanais, e un tío como a mí que con sorte saca 2 horas a semana, que tiene problema. Pois aí, depois volvemos tamén a iso, pero aí vamos co principio de especificidade, é dicir, as horas que teñas, no tempo que vayas a dedicar, se tú fas unha programación X, pois quero ir, ou agora xa non vas, pero... Bótame fora, xa mariaxe e xa... Quero facer tal prova, vou empezar a preparar, pois, o primeiro
a base donde temos que sustentar o que vayamos a facer máis allá do adestramento vai ser sobre este diario. O tempo que teñas especificidade. Este tipo, se se encarga de que eu menciono hoxe aquí, igual flipo. Porque é un adestrador mexicano, sigo en alguma rede social, porque a veces conta cosas interesantes, pero que nunca, xamais, venga nadie definir un tipo de especificidade respecto da base, e eu que este tipo. Usar o cambio. Deixamos a un repito, nos ponemos de pé e tal, non. De nadie baixando. E subindo con menos que poidas. O pai, xa non quantos anos, adestraba con un vecino de Miguel, que era sub-23, corría no padronés. E era moi inscrito tamén nos adestramentos. Un día salíamos de Vila García, ele estaba facendo a súa base e tal, claro, para arriba vas moi despacio. Salíamos de carril cara aquí, ali onde estaba a Opel, no repente aquí nos pasou un tío correndo a pé. Me dixo, pode ser isto que non salga de aquí. Pero entrenaba moi ben ese rapaz. E é eso, a especificidade. Falamos antes, é un motor que menos potencia nos dá. Eso que nos queda cando nos dá unha pájara para chegar a casa. Ser capaces de rodar aí o tempo que sexa. Despois, vou facer unha especie de resumo, de dar os tips, importantísimo para que pues, vou facer ese mesmo número de repeticións hasta o segundo quilómetro, nese mesmo ritmo. É o que, como se traballa un pouco con o principio de progresividade, que é fundamental para poder mellorar esta vía metabólica, porque se un non está en forma, non pode chegar aí, hai que ir paso a paso. Dígame. É unha cousinha. Se vemos que chegamos a ese quilómetro na primeira semana, por exemplo, que diste, e ves que te sintes con máis, seguimos ou paramos? Eso depende, como en todo o que contemos aquí. Porque se temos que seguir un pouco o plan establecido que diste, que a primeira semana facemos o primeiro quilómetro, a segunda semana, quilómetro e medio, dous quilómetros, non? Si, nesa primeira semana xa chegas a ese quilómetro e sinteste con forza de seguir, paramos ou seguimos? Na primeirísima semana, o primeiro que podes facer é ver como estás. Ao mellor, en vez de facer ese primeiro quilómetro, vonos facer todos. E se antes o facía en 15 minutos, digo, hostia, estou en 20. Bueno, entonces na semana seguinte, ou 3 días despois, volvo ao mesmo sitio, vexo que nese primeiro quilómetro é moi probable o que diste, que vayas mellor. Por que? Porque nos esforzos cortos, cando perdemos a forza, cando perdemos a forma, nos esforzos cortos imos mellor que cando estábamos máis en forma. Porque, basicamente, pues, somos máis pesados. Pesamos un poquinho máis, movemos máis forza. Pero se nos acaba o aire antes. Entón, plantexo ti. É dicir, teño este plan, quero subir este porto. Dentro de 2 meses, no tempo que o subía antes, pues vou empezar dúas repeticións no primeiro quilómetro, a tanto. Que me vexo que estou ben, espérate, vou a ver como recupero, a ver como estou mañán, o próximo día que salga a rodar se me dan moitas pernas, pues vou valorando. Cando volva, pues outro día me sentí moi ben, vou a ver se me engañei ou se me engañaron as sensacións ou se realmente non estou tan mal como... Igual que tomas un expreso, se estou antes de adestramento e dixo, hostia, que vengo hoxe, me llorei moitísimo, pero ya non é. Igual ao final hai un gel de cafeína que te metes, ou alguma historia así que diste, dache un plus, non te das conta, non asocias mentalmente, e dix, va, fico o seguinte adestramento a este mismo tempo, porque vou, claro, chegas o día seguinte, non te tomas o café, e igual non eres capaz de acabar ese subido. O de cada vez que sales, intentar facelo o máis rápido posible, ao final non che vai resultar. Eso va a llevar a fatiga, a sobredesenvolvemento, o de tratar de siempre ir a más. Por eso subrayamos o principio de progresividad. No empeces co porto
enteiro. Vamos a ir por cachiño, vamos a ir por cachiños, depois imos aumentando un pouquinho máis ese cacho, vamos quitándolle recuperacións, é dicir, se si o primeiro día subo o primeiro quilómetro, baixo, recupero por ali 5 minutos e volvo a subir, a seguinte día, eses 5 minutos recortos pola metade, volvo a facer o segundo intento e vou vendo. O máis normal non é o que distingue. Hostia, que ben vou, o máis normal é, hostia, non estou tan ben como eu me notaba. Pois o que nos temos que quedar é que a percepción do esforzo que temos que facer aí. É dicir, se estamos traballando con esta vía metabólica, se estamos traballando na parte alta, ao final dese primeiro quilómetro, tamén que costar falar, vale, e isto ben. Se levo 500 metros e xa boca a boca aberta, hai que baixar ou o tempo ou a intensidade. É regular por aí. Non intentar facer a umbral, por exemplo, por decir alguna forma, que moitos de vos controlades o cardíaco, é que eu era facer unha hora umbral, non empezar. Pois igual facer, é preferir que fagas igual dúas series de media hora separadas como recuperación no medio, a umbral, e ainda que ti acabes o adestramento e digas, hoxe non traballei, chego normal a casa. Pois igual estás conseguindo máis adaptacións, eu xo vi checando reventado arriba e reventando todo o que conseguiste nos anteriores. Que despois topas con xente como esta que che leva, sabes, que fai que vayas así, vayas a umbral os 3 ou 4 kilómetros que costa subir a estrada. Vale. Vas con este, e dime, no, ainda me dixo, ahora dime, no. Me dixas así, pero chegas arriba, tío. Claro. Chegas arriba, chegaches, guau, dí, guau, hoxe subinte puta madre, guau, que ven subín hoxe, sí, pero pois ves, que distintos os tempos, digo, hostia, non subí nin tan rápido, claro, e a sensación non foron tan boas. É que moitas veces o que nos pasa é eso, se tuváramos un contrarrevolución, moitos de nós, a agulla non pasaría por esta zona. Simplemente, empezamos a ver así, automáticamente vai aquí. É nesa zona media, donde moitas veces nos interesa máis traballar. Se traballas con frecuencia cardíaca, me vas a poñer que te has umbral a 165 pulsacións. Se tú queres buscar traballar nesa zona, é moi fácil que se vayan moi rápido as pulsacións. Para controlarlo, divide. Tes un porto de 3 km. Vale. O primeiro quilómetro teño que facelo 10 pulsacións por abaixo. No segundo quilómetro xa me vou achegando un poquinho máis. E no último, estar aí. O problema sigue sendo o mismo. Claro, claro, no. Pero sigue sendo o mismo. Aí, que me mola, a ver. Aí, nese aí non hai problema ningún. Disfruto. E xuntos disfrutando, darlle. Ora, guardar algún entreno, aínda que sexa por separado, para procurar dar ese distinto tipo de estímulo, que era o que falábamos antes, dar un poquinho de todo. O que decía Einstein, non? Se facemos sempre o mesmo, non esperes resultados distintos. Pois, un poquinho, xogar con eso. De feito, eu creo que os adestramentos deste tipo de intensidade son os que máis levan a engaño, quizáis, non? Porque todo o mundo sabe que sair no barreiro, todos sabemos o que é, porque vas moi relax, todos sabemos o que é, facer series moi intensas, porque vas a tope, prácticamente, pero estes son os máis engañosos, non? Porque moitas veces estás facendo traballo desa zona e chegas a casa totalmente relajado, e non sabes o porqué, dous días despois saes e volves a facer o mismo adestramento e chegas reventado vivo. E dices, pero como pode ser? Pois pode ser porque falábamos antes, moitos factores, como os persoais, os familiares, os laborais e demais que influyen, non? E levan engano porque dices, joder, pero se en realidad estou facendo o mismo adestramento, tes adaptacións distintas e as sensacións moitas veces, por iso eu teño dito moitas veces que é moi importante ter unha persoa de man que sabe interpretar esos datos, e ter un alestador vai saber interpretar a través de das preguntas que che fai, porque igual che di, que tal che vai no traballo? E diste, que teso traballo, si eu estou contigo para estrar, non quero traballar, sabe? Pois igual si que ten unha certa relación con eso, non? E que alguén sabe interpretar eso, pode ser moi importante. E, sobre todo, non obsesionarse con esa sensación, todos temos días malos tamén, non? Entonces, bueno, estas zonas, creo que por a miña experiencia, son as que máis me van a engañar, as que máis dís, que non me está valendo de nada, sabes? De que me vale, non? Non noto resultados tan importantes.
inmediatos como quería, pero ao final sí que se asentan, non? E eu sempre, a xente que empeza o ciclismo, sobre todo cando traballaba na tenda, moitas veces decían, compraba unha bici e viñan as dúas semanas e decían, buah, deixo este tal e bien, aguanta dous meses máis, sufre dous meses. E depois vas por aquí, e prácticamente todo o mundo, o 90% da xente que compraba bici nova, tiña razón. Tiñan, si non, e moitas veces dicían, che, vale, por que me cambias esta bici? Dame outra, tal. No, pero sí que é certo que xe dicían, pois tiña razón, ao final aguantei os dous meses, sufrí un pouco aí, e ahora xa as cousas xa as vexo de forma diferente. Pois, son este tipo de adestramentos, ao final, non ese puntiño de que, non sei, de que sufro un pouco, pero non noto melloría, despois algo outro día parece que non fixen nada, e vai igual que outro día. Hai unhas cousas diferentes aí que son difíciles de interpretar cando non controlamos este tipo de e a mí sí, identificar, non me sí, que a mí é unha das cousas que máis me obsesiona, que máis me preocupa. Non só nese, tamén aquí, pedalear baixando. A vos paseiros o audio da crono de Mono. Non sei se algúns o escoitastes ou non. Na crono en Cerceda, da baixada máis larga, eu iba dicindo por radio, agora só tens que mover as pernas, non empuxes. Move as pernas. Mon baixando, iba recuperando, collendo aire, e iba empuxando máis que as rivais. Iba en cara, e que non perdeu tempo con elas aí. Porque ela pedalea baixando. Está feita a pedalear baixando. E é realmente difícil. Pedalear baixando. Eu acordome cando me fijaba os adestramentos e me poñía, vale, hoxe teño que facer unha serie de 250 vatios de 15 minutos. E dixen, estupendo, empezo, primeiro posto de subida, 220 vatios, isto vai como nada. Cando coñen a primeira baixada e intentei manter os 220 vatios, víame negro. O sea, manter vatios baixando é realmente difícil e técnica, a técnica de pedaleo baixando é realmente difícil. E é donde ganas de verdad moitas veces que carretera. Non que sea outra historia, evidentemente, porque baixando hai moitos máis factores, pero no que é físicamente, baixar é importantísimo. A parte, o pedaleo volvese moito máis redondo. Aumenta a cadencia, cambia o punto de torque máximo, que o que fai é que varíe o grupo muscular, traballan grupos musculares máis pequenos, logo aumenta a acidosis, é moito máis difícil, ao que distín, calquera que compre ou que probe a primeira vez un potenciómetro é o primeiro que lle vai chamar a atención. Hostia, que baixando, realmente vas parado e se nota despois na eficiencia. Por iso me encanta a frase de este homem que vos puxen antes, de pedalea baixando, sempre, baixando, sempre. Os que vives con frecuencia cardíaca, ten que subir o pulso un pouco, cando, un pouco ou moito, pero ten que subir o pulso baixando. A ver, cuidado con as curvas, vale. Pero se tú queres facer un entreno que se sabe alinear, que dices, no, se fixen, todo o mismo, mantúen a intensidade. O pulso baixando ten que subir, ten que a sensación de esforzo é moito máis grande. Vale, Stephen Segler é o pai do adestramento polarizado. Me gusta moito esa frase porque ven a incidir no que vos decía da variabilidade dos estímulos. Os días duros, que sexan duros, e os días suaves, pois se pasa un tipo correndo a pé, saludo, deixo ir. Porque sempre te contas co típico partido, xa xubo de grana. E contas te co típico gracioso e dixo pas volar, chao, en plan, así unha medio tal, e dixo, no, este non o dixo marchar, así que, pois non, hai que deixar o marchar. Xa, putada, pero, fastidia, hai veces que pode, pero hai que deixar o ir, sabe? Dispera, arriba, toma un chapa xica. Había un estudiano que corría con nós, moi simpático, como digo, que cando lle pasaba eso, era tamén moi distrito, non sei, extremamente, e cando lle pasaba eso, aí en xaneiro, febreiro, xa me decía a mi mercado, me pasa un puto problema así, non sei que, ya nos veremos en marzo, ya nos veremos en marzo. Cada un convéncese como podes, non? É difícil, é complicado.
complicado, pero é moi boa idea, é moi proveitoso, pues, tanto para poder mellorar o noso rendimento como para cuidar a saúde, que isto nos dure moitos anos. Traballar todo, variar os estímulos e facer cubrir todos os espectros, digamos. Non sei por onde vou. Vale, vamos, como mellorar o motor test? Este que decimos que dura 5 segundos, que dá moita forza, que é importante para os sprints, pero que tamén nos dá esa capacidade de aguantar un pouquinho máis, porque estamos aforrando os outros combustibles. Arriba, poño un concepto que é o carácter do esforzo, que é un concepto de ladillo. Unha eminencia a nivel mundial, que ven do mundo da alterofilia, fundamental o traballo de forza, por iso me acordo deste home. Aí abaixo poño rápida desadaptación, ao contrario que os outros. Un error moi clásico que se cometía moito no pasado é que é importante. Moita xente, o ximnasio na pretemporada, pero despois no, porque colles peso e tal. Rápida desadaptación. É dicir, no momento que deixamos de facer un pouquinho de traballo de forza, o que cada quen queira facer, que parece moi importante tamén entender as circunstancias de cada un. Teño fillos, traballo, tal, non vou ao ximnasio, tal, vale, mismamente chego a casa, non tenho tempo de adestrar, me fago 10 burpees antes de meterme na ducha, xa fixen con traballo. Traballo, estás falando fora da bicicleta. Fora da bicicleta e na bicicleta. Vale. Cando que sales de grupeta e dices, joder, pois levo tempo sin facer forza, non me llama, pois en vez de subir un puerto a 90 revoluciones de cadencia, pois subes a 60. Claro. E tes un ejercicio de forza. Sí, pero no. Aí discrepo, pero... porque eso non é forza. A forza é... Non é a forza máxima, estarías facendo outro tipo de fibra, pero non este... O que diste é un entreno moi interesante, porque xenera moitísimas adaptacións. Vamos a ver, aquí vas a... Me salgo un pouquinho agora da explicación para... Porque me parece interesante que... Que me vai zurrar, va. No, é moi interesante. Subir un cuarto a 60 de cadencia non é traballo de forza. É un traballo super interesante, porque o músculo, cando se contrae, ese músculo non circula a sangre. É dicir, nin entra oxígeno, nin salen os materiais de refugallo que hai que eliminar. Entón, esas contraccións a 60 de cadencia, que son moito máis largas, xeneran moitísimas adaptacións, porque estás privando o teu corpo de que circule algo que necesita por aí. É como aguantar máis tempo baixo da agua, non? Hai adestramento. Antelo comprou unha máquina buenísima que utiliza en rehabilitacións e tal, que é unha máquina opresiva, que o que fai é... As ondas estas de compresión. No, ao revés. Vale. Tu colles unha goma, amárrala aquí, como se fixeras un torniquete, privas de circulación da sangre nas pernas. Aí faz unha serie, estás facendo, joder, o mismo que o traballo con pouca cadencia, pero exagerado. Eso, claro, controlado, ben nos niveis, é un traballo da hoste, en hipoxia, porque estás privando de oxígeno, e aparte estás privando ao músculo de poder eliminar... Eso é a famosa hipoxia, as cámaras de hipoxia, todo eso que se fala últimamente... Hipoxia é falta de oxígeno. Entonces, en hipoxia entreno eu toda a primavera, porque son un alérxico, hipoxia é irse á altura, porque entra menos oxígeno, hai hipoxia localizada, que é isto que a máquina esta que vos comento, que hai tamén, que hai empresas que venden en plan doméstico. E hipoxia é hipoxia muscular limitada, o traballo a baixa cadencia, ese traballo de todo que fala, non é propiamente forza. Es decir, forza é... Como entrenamos en forza? A forza... en riba da bici, outro, falábamolo antes, 10 segundos. 10 segundos a tope. O carácter do esforzo, que é o que vos
resumirse, así, este hombre en una entrevista y le preguntaba, no, o sea, o que él entiende es que el deportista o que hace fuerza. No existe, ¿qué es sobre resistencia? ¿Tienes un deporte de resistencia? Pregunta de Vadillo. Un ciclista, na terceira hora, arriba da bicicleta, que estás facendo sobre as vialas? Forza. É que vas traballar, a tua capacidade máxima de facer forza durante X tempo. Seja, pois un corredor de pista de 200 metros, pois neses 200 metros, ou de kilómetro, ou kilómetro, Vingegaard, pois ten que mover vatios kilo para subir un cuarto de unha hora no tour, máis rápido que poida. Cada un no seu, pero todo é forza. Entón, non é traballar a forza máxima. Se facemos no gimnasio ou mesmo na casa, cando na casa, agora utilizo a miña filla. Subo ao cabaliño, me faba sentadillas con ela. Tenho unha mochila con dúas garrafas de 8 litros de auga. Tamén. Non nos sirve de nada facer sentadillas así. Pues, bueno, sí, estás queimando calorías, pero non estás traballando a forza. Na bicicleta, por subir un cuarto con baixa cadencia, xenera moi desadaptación, pero non traballo. Traballo de forza, é dicir yo ao teu colega, de aquí a ali. E o que chegue, e me dá igual a técnica, e tú que estás con el potenciómetro, había por aí alguén máis que te levaba o potenciómetro. Non me sirve de nada, porque tú te pos... Lugar, que estás tomando un café, miras aí o café. Pero é dicir, podes mirar o que queiras, pero depois do café, vas a ver que nunca moviches tantos vatios como cando ibas picado co teu colega. Porque borras todo o que hai aquí de teño que pedalear así ou daquela maneira e te centras sin chegar ali antes que ele. É a maneira onde mellor se traballa a forza. Sprints cortos, tanto de pé como tamén sentado. Pero tú, a maior parte do tempo, vas sentado. Te agarras na cruceta, arrancas. Segundo este home, por iso moitas veces digo, non vai falta potenciómetro ni nada. Este home ten na lista de deportistas de non sei 700 récords nacionais, unha cosa, unha barbaridade. Pregunta, como entrenamos a forza na bicicleta? Tú colles a un corredor e de aquí a ali arrancas a esta cadencia, a 50 de cadencia, cando chegues a 90 de cadencia, acabaches. Empezas a adestrar aí, falando de corredores de pista, ¿no? Empezas a adestrar aí. No momento no que chegues a esa cadencia, 2 segundos antes, se baixamos unha corona. Empezamos aí, na seguinte. Máxima intensidade, máxima percepción de esforzo. Sempre, a tope. Para nós aquí entre colegas, daqui a señal e daqui a outro pouco, oi, pois agora daqui a ali un adestramento de forza fantástico que ten unhas adaptacións gratis. Vai ser a hostia este domingo. A ver se é verdad. É pouco momento. Eu sempre digo que as metas votantes das eleccións son perfectas para a ruta dos domingos, porque tens unha meta volante. Cada 2 km hai unha. É brutal. Fixaxe no comentario no momento de xuxo. Este é un clip de Seiler que se fixo viral todo a volta do mundo, porque este señor é un referente e porque entende as cousas de unha maneira moi especial, que por algo ten resultado. Hai pasado ben todo o mundo, é dicir, desde un profesional que está preparando un tour de Francia para dar o seu millor, hasta os que salimos cos colegas e tal, hai que pasar o ben. Falábamoslo con unha psicóloga no podcast, nunha das entrevistas, e ela decía, claro, nos preguntamos por que hai tanto abandono nas categorías inferiores, non? Porque rapaz que prometen moito e que de repente desaparecen. Ni Dios sabe que foi. Porque teñen tanta presión encima que non o disfrutan. Ao final reduces a eso. Si non deixas ao rapaz disfrutar, ou si nos mesmos non disfrutamos,
o que acabamos facendo é aparcamos a bici e non volvemos a tocar. E é fundamental, non? Ao final, nós non somos profesionais, non vivimos desto, e mola moito machacar os colegas cando sales na grupeta, pero tampouco hai que obsesionarse con eso. Se non nos divertimos facendo eso e se non nos aburrimos de nos mesmos moitas veces, ao final acabaremos de deixar, é moi probable que suceda. Eu creo que aí o máis importante se un día o que sexa, chegas á casa, pois se non pasei ben, ese é o día que hai que sentarse e dizer, por que non me pasei ben? Que estou facendo que non me está gustando? A frase de Iván Raña, que para mí é un referente, un tío que é feliz. É feliz, e sigue enriba da bici, non parará nunca hasta que morra. Disfrutar de cada día, do vento na cara, da chuvia mesmo, disfrutar de todo, cada un do seu. O que lle guste competir, pues, disfruto desta sensación de dolor, tal. O que procura coidarse, que lle dure moitos anos, disfrutar do paisaxe, hostia, mira por que sitio fun hoxe, mira que... E o día que te salgas de aí, analizalo ben, porque é fundamental, non me fagades caso a mí, xa te dei caso a ese home, que sabe máis que a mí. Esa foto me encanta, non se ve moi ben, tivemos a ocasión o ano pasado de botar un par de días co equipo de Gustavo Veloso, co equipo de Mortágua en Manzaneda, e nesa imaxe, ainda que parece que pode parecer que é ao revés, son 1, 2, 3, 4 corredores que non llevan dando aos pedais, están enganchados de Gustavo no alto das ermidas, aí non se aprecia, pero está un 12% de desnivel ou así, e iban enganchados aí a ver canto aguantaba o bellote, que xa hai peso o cu e tal. Pasan en grande, tratan de divertirse ao máximo, no momento de, e a verdade, así son profesionais, ao día seguinte hai que salir, hai que estar aí, hai que, porque depende de min, non só depende o meu, senón depende tamén o xornal dos meus compañeros. A presión é moi grande, ten que haber momentos de divertirse todos os días, porque si esta xente busca estes momentos de esparcimento, de divertirse, nós non podemos chegar amargados a casa dicindo, joder, hostia, por que non me sale, e chanche, o deportista de turno, joder, que non me saliron os vatios, non pasa nada, xa miraremos a ver que é o que pasa, estade tranquilo, que tal o traballo? que tal a muller? O rapaz pasou un catarro? Salta un pouco de aí e disfruta. Da bicicleta hai que disfrutar. Sempre. Este domingo, disfrutar. Se tú tens o teu espacio, é o día anterior que xa xa, non, mañan, sobre
chova ou tal, vou deixar a bicicleta no rodillo, tal, se temos sitio, se a muller nos vai a protestar ou tal, pero se non hai a bicicleta no rodillo, son as zapatillas e o culote,